Ola, son Laura. Nesta ocasión veñamos a falar do libro que se titula Reo, de Xesús Fraga. A Reo quédanlle poucos días para acabar o bacharelato. Reo é escritor, non de libros, senón de tags, potas, pezas, etc. En realidade, Reo é o nome que utiliza para os tags. O seu verdadeiro nome saben os seus pais e pouco máis. Sen, Rai e Chagui son amigos de Reo. Pasan a maior parte do tempo na A100, unha discoteca abandonada na que viven Chagui e o seu can. Por outro lado, está Cora, unha compañeira brasileira da clase de Reo. Leva pouco en España e quere quedar a estudar deseño. Logo están seus pais, que non comprenden a Reo como a él lle gustaría. Tamén están o avó de Reo e Ignacio, o profesor de Xeografía e Historia da escola de Reo. Estes dous últimos si comprenden a Reo e axudarán. Xesús Fraga naceu en Londres, pero dende pequeno viviu na Coruña e máis tarde en Betanzos. Estudou xornalismo en Salamanca e actualmente traballa en La Voz de Galicia. Unha das súas afeccións é a cociña, sobre a que publicou 50 receitas con amoras e outros froitos silvestres. Entre as súas obras destacan O elefante branco, A Zeta ou Salimán. A verdade, gustoume bastante este libro, ten un argumento moi interesante. Resultoume moi fácil de ler e foi bastante entretido. Non lle cambiaría nin o título nin o final, porque me parecen moi axeitados para o argumento. A miña persoaxe favorita é Cora, sen dúbida, porque é moi valente, simpática, espelida e fiel. Sinceiramente, é un dos mellores libros que lín, recoméndomolo moito. Bueno, vou ter que facer unha contradición. O título que lle poría, sinceiramente, sería As aventuras de Reo. Poríallo porque este libro conta as dificultades e aventuras de Reo durante unha etapa da súa xuventude. Entonces pareceme máis axeitado que Reo na máis. Bueno, pois ata aquí o book trailer de Reo. Lembra lelo, xa sabes que está o patas asino cuá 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 acechando polas esquinas.